Esta obra está escrita por Luisa Villalta, coa interpretación de Susana Leis no papel de David e de Cristal Lázare no papel de Silvia. A música está composta por Kyoko Hashi. Unha película da Real Academia Galega. Un coche atropela a Silvia e David e morren nese intre. Levan máis dunha década sen se ver. Hoxe teñen todo o tempo pro reencontro e a conversa. Quizá debamos pedir algo que xa teñamos tomado antes. Algo que nos gostase e non tivemos tempo de desfrutar como debíamos. Nestas circunstancias, sí. Creo que será o máis apropiado. Quizá tamén o único posíbel. Eu gostaba tanto dos tés exóticos. Lembras aquel té de xazmín que trouxera non sei quen de non sei onde? Quen fora? Pero que máis dá? Que máis daba? Sí, tomaremos té de xazmín. Un sabor a distancia, a que nos leva aqueles 12 anos da guerra. Como? Unha guerra? Unha guerra. A nosa foi unha guerra sen batallas moi definidas. Unha guerra non demasiado consciente. Non facíamos máis que enfrentarnos entre nós. Entre nós e calquer cousa. Entre o presente e o pasado. Entre nós e o mundo. Entre ti e eu. Unha guerra que ti gañache polo que me contas. Un marido ben situado, a filla camiño de estalo, viaxes, casa de campo, relacións sociais, plan de xubilación. Mira ti, de que che vai servir o botín? Acaso perdéchela ti? Eu non me rendín aínda. Tampouco a ti che vai servir de nada esa actitude irredenta. A fin de contas, queríamos o poder para viver mellor. O que queríamos era poder viver. Así de simple. Unha vida realmente nosa. Sen normas, sen ataduras impostas. Unha guerra para que nos deixasen en paz. Ideamos recompilar as obras que a autora dispuxera en vida dunha dramaturga que estaba sendo prácticamente descoñecida e que ten unha altura dramática absolutamente superior, como creo que agora é evidente. As dúas primeiras obras editadas son o Concerto para un home só, que apareceu no ano 1989, e o Representante, do ano 1990. Aplica a autora a técnica monologuística, que creo que foi unha técnica dominante na dramaturga na que chegou a unha perfección absoluta. No concerto aparece nun espazo escénico moi preparado precisamente para un concerto, un concertista que comunica ao público a suspensión precisamente do seu concerto porque lle reventaron as cordas do seu violino. Con esta excusa, o que solta é un discurso
no que nos revela o seu autorretrato anímico, o retrato anímico dun artista desdobrado en dúas personalidades, unha delas embriagada pola súa arte e outra a sacrificada, o home real que se sacrifica precisamente pola arte. Este monólogo de Lisis foi estreado escenificado por Flor Maceiras nunha homenaxe que no seu momento se organizou a autora por parte da Asociación de Escritores en Lingua Galega. É difícil ter asistido a esa representación e non ficar absolutamente conmovida con ese monólogo. Ainda gardo moitas cousas, mesmo alfaias. No Paseo das Esfinxes bebe directamente nas fontes da dramaturxia clásica, por unha parte, e despois, claro, é evidente o teatro poético e o teatro simbólico. Formando parte da edición, se levou a cabo a representación da obra do Paseo das Esfinxes. Entón xa non me queres. Nunca te quixen. A produción foi de Manart Producións, o patrocinio foi da Diputación da Coruña, e foi levada á escena polo Teatro Proscrito, coa dirección de Lino Braxe, e con un elenco absolutamente espectacular. Pois atopeime con a narrativa de Luisa Villalta, sobre todo cando facía un traballo á beira do ano 2000 sobre narrativa experimental da década dos 80 e dos 90 en Galicia. Aínda que a narrativa por parte de autoras, non, de mulleres, hoxe en día pois ten unha relevancia destacable en cuestión de premios, de editoriais, de presenza tamén nos medios, e na crítica, aínda que queda moito camiño por facer, nos anos 80 e 90 non era tan así. Había moitas menos mulleres, narradoras, poetas sí que xa empezaba a ver, e Luisa Villalta nese sentido foi unha pioneira. Comezou xa moi pronto na súa carreira literaria, no ano 91, con Silencio ensaiamos, que é un volume que recolle varios relatos, é un libro de contos. Ese título do volume de relatos está sacado do último conto que incorpora, que é un concerto, un cuarteto de corda. Entón, dende a perspectiva de cada músico, non, e de cada persoa que está aí tocando, pois se reproduce un pouco a interacción entre os seres humanos, non? Tiven a honra, por convite de la mesma e de Francisco Pillado como editor, participar na Feira do Libro da Coruña en agosto de 1992, exactamente o 6 de agosto deste ano, da presentación de un volume dela publicado por Laiovento, o Don Hamlet de Cunqueiro, unha ecuación teatral. Xa no seu momento, na primeira leitura, resultoume sorprendente porque verifiquei a perspicacia e o rigor e ao mesmo tempo a capacidade de análise poética dela como crítica, como estudiosa ou como crítica literaria. Queríamos presentar tamén a faceta de traductora de teatro, demostrando o seu enorme interés, porque ademais é unha publicación moi interesante con notas. Fixo outras traducións, non? Pero ela, únicamente ela, da súa autoría exclusiva, é ese texto. E despois saiu no 97 co que é a novela longa, que tampouco é excesivamente longa, que é Teoría de xogos.
Ela reivindicaba unha Galicia que se situaba na órbita do capitalismo xerodio, a que lle afectaban tamén todas esas dinámicas como a reconversión industrial, as modificacións que se estaban facendo tamén nas empresas que as traballadoras e traballadores estaban sufrindo. Ademais está o seu perfil máis intelectual e máis filosófico. Era unha muller que lía todo o que se estaba producindo no seu tempo e que aparece tamén na poesía. E iso tamén se recolle na narrativa, non? A preocupación por que é ser, que é a ontoloxía, que é tamén a epistemoloxía, a dicotomía entre ser e saber, a reflexión sobre o tempo que lle tocou vivir. Nas certezas de Ofelia, aí sí, é a revisión do mito clásico de Hamlet, recollendo a personaxe silenciada, dándolle unha propia voz e misturando toda esta mitoloxía coas técnicas da novela negra. E a protagonista é unha parella pertencente a unha xeración nacida nos anos 50 que tivo unha relación precisamente sendo moi novos na época da primeira xuventude e na que o tempo histórico e o paso do tempo marca o fin en principio desta relación e introduce a cada un dos protagonistas nunha vida propia difícil tamén, bifurcada nos seus camiños. Estas 5 obras que estamos comentando foron escritas en uns límites moi concretos, prácticamente en 12 anos, son 5, e as estéticas son tremendamente distintas. Parece como que a autora estivera tamén buscando desde un inicio unha voz propia. Despois, no 2001, publicou o seu último libro, que é As chaves do tempo, unha novela un pouco máis curta, aparece situada na Idade Media, onde o último rei de Galicia ten que ceder o seu reino ou decidir quen vai herdar ese reino. Ao final, os 2 fillos que entran en loita por herdalo pérdeno tamén ante a usurpación que fan os casteláns, un deles vende, digamos, que o reino aos castelán, e eses personaxes acaban percorrendo toda a historia de Galicia, acabando no presente, no século XX, no presente de Luisa Villalta cando escribe, a través da acción máxica de Merlín. Entón hai un diálogo tamén coa narrativa e co canon da literatura galega, pero dende outro punto de vista, completamente distinto. Entón é Merlín o que lles fai ver que aínda se está a tempo de recuperar e de facer algo por esa identidade galega. Di Merlín: mirade ben, mirade, continuaba o sabio. O ser humano intentou escapar ao mal, pero non foi capaz de evitar contaxiarse del. Intentando controlar a dor, a miseria, a morte, non puido evitar causar dor, miseria e morte. Por cada máquina que fabrica, outro ser humano morre. Nalgures se abren á fame 3 bocas por cada unha que conseguiu encher co dobre de comida que necesitaba. O desasosego medra nos corpos acumulados en gaiolas de cemento, onde a palabra se utiliza únicamente para poñer prezo aos obxetos. O ouro desapareceu embutido nas sombras ferruxentas dos bancos, e no seu lugar un río de impulsos eléctricos, arrasa povos e civilizacións. A vida se alonga alí onde o desexo da vida se extingue. Aquí tendes o que fica do reino nun idioma que anda a non comprenderse a sí mesmo. O ser humano que nace e morre teme e ama igual que o fixo sempre. Por iso, estades vos aquí, porque as xentes na súa imaginación aínda vos esperan aborrecidas xa de tanto esperar. Entón, aparecen as características do banco, que aparece tamén en moitos relatos, un deles unha librería, cando consigue espertar o protagonista e atoparse ali que a súa namorada ve que está convertida nunha sucursal bancaria. Entón, outra vez, o capitalismo, como a literatura, os desexos, a identidade, deixa paso o comercio, nese capitalismo tardío.
A verdade é que Luisa Villalta, aínda que parece que escribiu pouca novela ou pouco relato como autora dun libro único, non, de narrativa, non é certo, ten moitísimos relatos espallados en obra colectiva, porque ademais era unha muller que estaba moi comprometida co seu tempo. Entón, cando lle pedían algunha achega a volumes, non, máis complexos, máis completos, recopilatorios da narrativa da súa época, ela sempre colaboraba. Luisa Villalta. Nada de nada. A él nunca lle pasaba nada. Non merece sequer unhas liñas, moito menos facer del un relato inteiro, porque que nunca lle pasaba nada. O que se di, nada de nada. Deuse conta de que non lle ia dar tempo, pero querería telo contado na tasca, o domingo á tarde. Querería contar como a morte foi a única cousa que lle pasou na vida. Bueno, ela, na autopoética que fai no ano 2003, dice: quero transcrever o que vibra en min, o que escoito, o que é. E aí xa nos está dando as claves do que é a súa actitude. E é unha actitude que se traslada, obviamente, a todos os mecanismos que activa para actuar e para vivir o seu tempo. Entón, no caso da escrita para a prensa, claro, hai que decir que Luisa Villalta é unha autora que engarza coa tradición das intelectuais na praza. Engarzaría con Rosalía. Coa Rosalía que fai crítica nos xornais, coa Rosalía que fala do primeiro tolo que chega a Conxo, da Rosalía que escribe o considerado o primeiro texto feminista de todo o Estado. Está nesa tradición. No seu caso, obviamente, fai artigos en diarios de información xeral, pero onde se ve Luisa Villalta é nas columnas. Foi publicando todas as cabeceiras que había en Tempos Novos, bueno, que ainda está, felizmente, en activo, en A Nosa Terra, mesmo en estas revistas máis de artigo de fondo, tipo Grial, poucas entregas, que iba atravesando toda a tipoloxía que tiñan as publicacións. Comeza, sobre todo, a facelos en relación coa música e, polo tanto, esa relación entre a música como non referencial e a palabra como referencial preocupa e forma parte, digamos, das doas que a moven, non? E que vai engarzando. Era tamén, que é unha das características da boa columna, da que sostén realmente e que che dice cuidado, non? Que estamos aquí. E que remata sempre con un alegato a prol da bondade, da xustiza, da liberdade. Sempre, de alguma maneira, non cae nese profundo abismo que te paraliza. É moi consciente.